intentar non marearos con moita química, nin con moléculas, nin agobiaros moito, pero sí que me parece importante que saibamos todo o que tomamos e o que fai no noso corpo. Entonces, bueno, vou non intentar, non aburriros. Ben, para empezar, o primeiro que vos teño que decir é que a endometriosis non ten tratamento específico, o sea, isto é o mellor. Entón, o que se trata é como os implantes de endometriose afectan a varios órganos e crean adherencias, producen dor e inflamación. Entonces, danos analgésicos e antiinflamatorios. E como unha enfermidade estroxenodependente, pois dannos tratamentos hormonais. Gracias. Entonces, estos son os dous grandes grupos de tratamentos que nos dan. Vou vos falar entonces deles. Para empezar, vamos a ver o que é a dor. Moitas a coñecemos, pero bueno. A dor é unha experiencia sensorial e emocional moi desagradable, que o suxeito, o sea, que nos asociamos cunha lesión, cunha enfermidade ou con algo grave. A dor ten varias componentes. Ten unha componente sensorial discriminativa que ten que ver coa localización, coa intensidade desa dor, coa calidade, coas características físicas. Ten unha componente cognitivo evaluador, o significado desa sensación, se de desagrado, se de aflicción, e logo unha componente afectivo emocional, as consecuencias individuales. Poderei facer vida normal, poderei ir ao traballo, non poderei, como me afecta a min. A dor podese clasificar segundo distintos tipos de vista. Pódese clasificar segundo a súa duración como aguda, que é unha sinal de alarma. Entón, cando aparece a dor, quere decir que hai unha enfermidade, unha lesión ou algo que está nos pasando. E pode ser crónica cando a enfermidade crónica ten unha prevalencia do 15% en España, que é moito. E dase cando a dor persiste máis ca enfermidade. Eso ven nos indicando que a enfermidade vai evolucionando e que non se cura. Entonces, hai que telo en conta. Segundo a súa orixe, pode ser unha dor nociceptiva ou non nociceptiva. A dor nociceptiva é a que se orixina por unha estimulación dos receptores da dor. Logo vos explicarei isto. Espero que non se xa moito rollo. A non nociceptiva ten carácter neuropático ou psicóxeno. Se afecta aos nervios ou se ven unha dor de aflicción, unha dor do estado emocional. Vale, a nosa que nos interesa é a dor nociceptiva. A endometriose é a nosa. É a que ten que ver coas terminacións nerviosas e os estímulos que recibe. Entonces, as terminacións nerviosas que temos na piel, nas articulacións, en moitos órganos, teñen uns receptores que se llaman os nociceptores. Entonces, a dor se produce pola estimulación destos receptores. Esta estimulación pode ser por estímulos mecánicos, por estímulos térmicos. Todos sabemos que cando tocamos algo quente, notamos algo quente, pero despois, a partir dos 40 grados, por exemplo, é cando entran en acción os receptores da dor. Son diferentes. Entonces, hai estímulos químicos, mecánicos, por neurotransmisores. Todos coñecemos a serotonina, adrenalina, noradrenalina. Bueno, realmente son moitas sustancias. Poden estimularse tamén estes receptores por unha isquemia, que é unha falta de aporte sanguíneo nunha certa zona, co cal disminuye a concentración de oxígeno e de nutrientes. Pode ser por sustancias exóxenas e pode ser polas prostaglandinas, que son as que a nosotros máis nos interesa. Os receptores da dor teñen un certo umbral. Entonces, é o que vos comentaba. Cando se lle somete a estímulos, teñen que ser fortes para que estos receptores se estimulen e manden sinal. O cerebro é o que analiza as sinais. O sea, os receptores mandan as sinais ao cerebro e o cerebro é o que decide se me produce dor ou se podo soportar. E o cerebro tamén ten esta discriminación tendo en conta as nosas vivencias,
a nosa forma de ser, o noso aprendizaxe. Entonces, el é o que decide se temos dor ou non temos dor, dentro duns límites, claro, eso é así. E non hai un centro, no cerebro non hai un centro da dor, é toda a corteza cerebral. En toda a corteza cerebral é a que recibe as sinais. Bueno, digo vos que as diapositivas son un pouco así todas, pero bueno, es que non hai outra forma de explicar estas cousas. Entonces, vemos que os receptores mandan as sinais aos centros suprarrenais e de aí a corteza. Entonces, é cando nos sentimos a dor. Como estamos vendo, hai dous formas de que non haxa dor, de non sentir dor. Ou eliminar o estímulo para que o receptor non mande o sinal, ou unha vez que o receptor manda a sinal, cortar a transmisión. Estas son as únicas dous formas que hai. A dor produce inflamación e a inflamación produce dor, porque a inflamación é unha consecuencia dunha resposta defensiva do noso corpo ante algo que nos está pasando. E o proceso inflamatorio caracterízase por, primeiro hai unha constricción arteriolar, logo vasodilatación, todas as arterias e todas as venas dilátanse, despois aumenta o fluxo, vai máis sangre, vai máis células a esa zona, linfocitos, os vasos sanguíneos fanse máis permeables, co cual todas as sustancias que van polas arterias e polas venas pasan para fora. Entonces temos edema, prodúcese unha acumulación de líquido nesa zona, sentimos hinchazón. Isto é o proceso da inflamación. Todo isto. Vasodilatacións, dor, músculos que entran a participar, leucocitos por todas partes. Entonces, calquer proceso inflamatorio pode resolverse se conseguimos que isto se faga reversible, o noso corpo reacciona e podemos recuperar toda a funcionalidade dos tecidos, ou non resolverse, co cual chegamos a supuración, inflamación crónica, presencia de linfocitos e macrófagos nesa zona e proliferación de vasos sanguíneos, co cal cada vez hai máis vasos sanguíneos, cada vez hai máis edema. Bueno, vamos pasar agora a ver entón os grupos de antiinflamatorios que todos coñecemos. Hai dous tipos de antiinflamatorios, os non esteroideos ou os esteroideos. Os antiinflamatorios non esteroideos o que fan é inhiben de forma específica a ciclosisenasa. Aquí vemos, aí vedes, o SAINE e a indometacina actúan sobre a ciclosisenasa. Entonces, todo o que ven despois córtase, co cal non liberamos prostaglandinas e non se produce a inflamación. Hai varias clasificacións de antiinflamatorios. Aquí están todos, o ibuprofeno, naproxeno, metamizol, falta o paracetamol. O paracetamol é analxésico, aunque a determinadas dosis tamén se considera antiinflamatorio. Por eso moitas veces nas tablas de clasificación de antiinflamatorios non esteroideos a veces aparece e outras veces non aparece. Os efectos secundarios dos antiinflamatorios xa o sabemos, verdad? Úlceras, sangrados, é que é así, é verdade. A toma de antiinflamatorios sin comida produce úlceras, pero enormes, sangrado, hemorragias. A mucosa pode chegar a acostumbrarse a que lle estemos metendo ibuprofeno, naproxeno, pode chegar a acostumbrarse, pero prodúcense certas feridas e logo o tecido que cicatrizal non volve a ser como outro. E a mucosa ten que estar activa porque segrega sustancias e ese tecido que crece cicatrizando non é o mesmo. Entonces, a mucosa pode acostumbrarse, pero non funciona igual, xa, capaz. Os antiinflamatorios tamén producen infartos.
ictus. Participan activamente na coagulación, aumentan a presión sanguínea, a retención de líquidos. Hai un estudio de casos e controles en Holanda, Italia, Alemania e Reino Unido, nestos 4 países, que incluyeron individuos adultos que iniciaron tratamento con antiinflamatorios non esteroideos entre 2000 e 2010 e mostraron que o uso de calquera AINE nos 14 días anteriores a hospitalización asociouse con un 19% de aumento do risco de hospitalización por insuficiencia cardíaca. Isto é moito. E nós, as mulleres con endometriose, temos moita dor e tomamos moitos calmantes, ibuprofenos e antiinflamatorios. Todo isto temos que telo en conta. E como o prospecto que nunca lemos ou que preferimos non ler, eu estou aquí dicindo. Producen toxicidade renal, porque os riles, ao final, producen unha vasoconstricción e chega menos sangre, entonces costalle máis filtrar. Eso afecta aos electrolitos, os calcio, o sodio, vense alterados tamén. E o máis importante tamén é a toxicidade hepática. O fígado, vamos a ver, nós cando tomamos un medicamento pensamos que se digiere no estómago, pero non. A maior parte das veces é no duodeno, que é onde chegan as enzimas pancreáticas, as sales biliares. A maior parte da digestión dáse no duodeno. E despois se absorbe todo no intestino delgado e no intestino grueso. E vai polo sistema porta, vai hasta o fígado. E o fígado é o que di. Esta molécula coñézoa, deixo a pasar. E pon unha proteína transportadora para que esa molécula vaya a un sitio a outro, porque o corpo non sabe onde ten que levar as cousas. É o fígado o que lle marca o camiño. Cos medicamentos o que pasa é que nós tomamos unha pastilla ou un comprimido, o que sea, ao pasar polo fígado, o fígado detecta que é unha molécula extraña. Ele está acostumbrado a que lle chegue comida, auga e pouco máis. Entón, o que fai moitas veces é cambiar a estructura desa molécula. A mellor ponlle un radical, quita un radical, fai un xiro da molécula, colo cual esa molécula xa pasa a ser inactiva. Entón, moitas veces o que tomamos son profármacos. Son fármacos estudiados in vivo que funcionan, pero logo hai que ver o tomalos como o fígado vai a facer con esa molécula, se lle fai un xiro, se lle pon un radical, se lle quita, para que sea activo. Entón, moitas veces tomamos unha parte inactiva de medicamento e o fígado é o que se encarga de que facela activa. Entón, isto hai que telo en conta. E tamén hai que ter en conta que o fígado, o unir as proteínas transportadoras a cada molécula, o medicamento que vai unido á molécula transportadora, a proteína transportadora, non ten efectividade. O que ten efectividade é o que queda libre. Entón, dos 600 miligramos de ibuprofeno que tomamos, moita parte vai unida á proteína, que a leva a eliminar, ou a leva a acumular, distribúe o fígado pobre como pode. E só a parte libre é a activa. De aí que temos que ter moitas veces cuidado, porque cando temos dor e tomamos un ibuprofeno e ás 3 horas non nos pasa a dor, tomamos outro e ás 3 horas non nos pasa, entón tomamos paracetamol e logo tomamos o nolotil. Entón o fígado vólvese tolo, porque están chegando moléculas que non sabe que facer con elas, e logo ten que fabricar proteínas para transportar, para eliminar. Entón, o fígado produce unha reacción que é un estrés oxidativo que entra como en crisis, e despois do fígado vai o páncreas. E os antiinflamatorios son un grupo de medicamentos que afectan bastante a todo o funcionamento do fígado. Entonces temos que ter en conta
que non podemos estar tomando este tipo de medicación cada 3 horas. Mais que nada tamén porque os medicamentos teñen unha dosis óptima de actividade. Se lemos o prospecto, por exemplo, o ibuprofeno pon 1 cada 8 horas. Se o tomamos cada 3, o único que conseguimos é ter máis efectos secundarios, non máis efectividade, porque a dosis óptima é 1 cada 8 horas ou 1 cada 6. Entón, moitas veces andamos sobremedicados, e nós, as mulleres con endometriose moito, estamos facendo que outros órganos estén aí. Producen tamén toxicidade neuronal. Non é frecuente, pero bueno, danse algúns casos de psicosis, de depresiones, pérdidas de memoria. Toxicidade hematolóxica porque disminúen a cantidad de glóbulos blancos. Isto pasa sobre todo co metamizol, con nolotil. Non sei se oísteis unha noticia deste verán uns turistas que tomaron nolotil, parece que foi na comunidade valenciana. Algún morreu, sí. O nolotil o que fai é un cambio na fórmula sanguínea, disminuyendo os leucocitos, por o cual nos produce frío, podemos ter máis infeccións. Entonces o nolotil, o metamizol, está ben tomalo, pero sempre con prescripción médica tamén, porque ten as súas consecuencias. De feito, antes dunha ciruxía danche cualquier outro medicamento, pero o nolotil non nos suelen dar porque eso varía bastante a fórmula sanguínea. E logo as reaccións de hipersensibilidade, erupcións cutáneas, urticaria, picores, congestión nasal. As interaccións dos antiinflamatorios non esteroideos, sobre todo é co meprazol, cos inhibidores da bomba de sodio e potasio, que son os protectores gástricos, o que nos dan para tomar cos antiinflamatorios para non fastidiar o estómago, pois interaccionan. Porque o meprazol e todos estes protectores gástricos disminuyen a absorción dos antiinflamatorios. Entonces o mellor é tomalos con comida, que se absorben moi ben, e se podemos evitar os protectores gástricos é mellor. Pero claro, moitas veces con un tratamento continuado de 3 semanas de antiinflamatorio, pois acabamos necesitando protectores gástricos. Vou vos dar agora uns datos de consumo de AINES. O paracetamol no ano 2016 vendéronse 36.634.700 envases con receta, pero sin contar receta privada nin uso hospitalario. Isto é para que fagamos unha idea de como andamos de antiinflamatorios. O nolotil, 22 millóns. Ibuprofeno, 15 millóns. O Enantium, que agora está moito máis en auxe, porque, bueno, é un antiinflamatorio un pouco máis potente que o ibuprofeno. 7 millóns. En España, en España. Sí, son datos de España. Pero non tenemos. Perdón, emocioné. Son datos sorprendentes de todas formas, pero bueno, claro, si fuera en Galicia, madre mía. Esto é que España. Non tanto. Outro grupo de antiinflamatorios son os antiinflamatorios esteroideos, o que chamamos os corticoides, eses grandes enemigos. Os corticoides son un conxunto de hormonas. Os corticoides son hormonas de estructura esteroidea, por eso se chaman así, que son sintetizadas na corteza suprarrenal. Son estas dous glándulas que hai por riba dos riles, que se sintetizan da seguinte maneira: o hipotálamo manda sinais á hipófisis e a hipófisis ás cápsulas suprarrenais. Estas son as que producen os mineralcorticoides e os glucocorticoides ou corticoides exóxenos. De todas formas, este tipo de medicación para nós non está moi acertada. De feito, non solen darnos corticoides. Están máis indicados para asmas, reaccións alérxicas,
enfermidades de tipo inmunolóxico, para tumores, para outro tipo de doenzas que non é a endometriose. O outro tipo de analxésicos son os opioides. Vamos a ver, as encefalinas ou endorfinas son uns péptidos que actúan como transmisores inhibitorios. Entonces, cando se unen os receptores, inhiben a transmisión do impulso das sinais da dor cara ao cerebro. Estos receptores están situados nas membranas das neuronas do cerebro, entonces o que fan é a bloquear a transmisión. Entonces a dor non chega a sentirse, o sea, as sinais dos receptores da dor non chegan ás neuronas da corteza cerebral. É como parar aí a transmisión, co cal xa non sentimos a dor. Existen tres tipos de receptores opioides na corteza cerebral: os mu, delta e kappa. Cada un ten as súas funciones e cada un ten unha afinidade por unhas sustancias ou por outras. Entonces, os efectos dos opioides van estar relacionados coa afinidade por un receptor ou por outro, pola unión a ese tipo de receptor e polo tipo ou tipo de receptores aos que se unen. A clasificación dos opioides según os receptores a que se unan son estas: agonistas puros, parciales, agonistas antagonistas ou opioides atípicos. Dentro dos atípicos, aquí temos o tramadol, que este tamén é ben coñecido por nós. Dentro dos agonistas puros, a morfina, a que encabeza os opioides, que foi un descubrimento maravilloso. A morfina ten máis ou menos como 200 anos. Sabedes como se descubriu a morfina? Bueno, pois isto foi farmacéutico alemán. Estaba o opio, as plantas, ¿no? Sácaselles unha resina. Este farmacéutico alemán, de nome que non me atrevo, conseguiu uns cristaliños, cristalizou esa resina do opio. Entonces tiña un can e deullos o can. Uns cantos, e o pobre de can morreu. Entonces, a semana seguinte chamou a 3 amigos e dixo: ai, teño aquí uns cristaliños e tal. Sí, é así. Teño aquí uns cristaliños e tal, ímolos probar. Entonces probaron, deulle os 3 amigos e el tamén tomou. Lo que pasa é que el foi o último, entonces cando empezou que estaba así empezando a tal, colleu unha botella de vinagre e tomou unha para vomitar. E despois deulle vinagre aos 3 colegas que vomitaron tamén. Entonces el dixo: tate, ahora xa sei como funciona e o que podo conseguir con isto. Porque claro, antes as operacións, todo era con dor. Entonces o descubrimento da morfina foi revolucionario. Empezou a aplicarse en operacións, en extirpacións, en cortes, para todo. A morfina empezou a usarse para todo. Bueno, gracias a este home que casi queda sin colegas. Sen el tamén, claro. Sí. Esta sae outra. Vale. A gran maioría dos opioides son absorbidos polo tracto gastrointestinal. Sufren un efecto de primer paso moi importante. Isto que vos decía, que no fígado a molécula cambia a súa estructura. Polo tanto, seguro que sabedes que a morfina e os derivados a maior parte son en parches transdérmicos ou vía sublingual, o que lle chaman as piruletas, ou en vena, porque tomados por vía oral o fígado falla aí destrozos e non conseguimos o efecto que precisamos. De aí que poñamos parches. Os efectos adversos dos opioides pois son a depresión respiratoria, náuseas, vómitos, estreñimiento.
porque o que fan é unha relaxación tan brutal da toda a musculatura lisa que o intestino, pois, párase. De normal, cada 2 horas ou 2 horas e media hai unha onda peristáltica e faise un movimento de todo o sistema digestivo. Pero cos opioides isto frénase, entonces claro, estreñimiento porque queda todo aí paralizado. Logo producen dependencia física, aparece o síndrome de abstinencia ao retiralo, e producen adicción, que é un cuadro psicolóxico que a persoa ten que facer o que sea para conseguir volver a tomalos. E tamén as mioclonías, que son os movimentos estos automáticos, musculares, de repente, como con temblores, e así. Producen tamén retención urinaria, somnolencia, sequedade bucal e anorexia, que é a falta de apetito. Os opioides interaccionan, bueno, cos hipnóticos, ansiolíticos, antidepresivos, anestésicos, antihistamínicos, co alcohol, antifúngicos, bueno, con casi todo. Vou dar tamén uns datos de consumo así da Agencia Española de Medicamentos e Produtos Sanitarios. Dende o ano 2008 ao 2015 houve un incremento dun 84% en consumo de opioides en España. Según datos de dispensación de opioides no sistema sanitario de saúde, excluyendo as prescripciones privadas e as de uso hospitalario, tramadol con paracetamol 13.312.000. O paracetamol con codeína, a codeína é un opioide, 4 millóns. O tramadol, 3.800.000 envases, no ano 2016 tamén. Pero isto seguro que foi a máis. Suele aumentar. E a morfina, 611.000. A morfina está se quedando. Isto é para que vexades que os analxésicos, os antiinflamatorios están moi ben porque pásanos a dor, pásanos a inflamación, pero hai que ter en conta tamén que o fígado sufre, os rins sufren, temos riscos de infartos, de ictus, e temos que ter cuidado de como tomamos as pastillas, porque non son caramelos, aunque a veces parecen, non son caramelos, teñen os seus riscos e teñen moitos efectos secundarios, porque, bueno, fígado só temos un, e páncreas tamén. Entonces, está ben tomar este tipo de medicación cando se precisa, pero hai que facelo con sentidiño, porque non por tomar máis conseguimos máis efecto. Eso é así. E, bueno, outro dos tratamentos que nos dan son os tratamentos hormonais, porque, bueno, é unha enfermidade estróxeno dependiente, entonces trátase de ter controlados o nivel de estróxenos. O funcionamiento é máis ou menos o mismo, o sea, o hipotálamo aquí é o rei de todo. O hipotálamo manda sinais á hipófisis e a hipófisis manda sinais ás gónadas, os ovarios e os testículos. Entonces, aquí podemos actuar cortando a transmisión da hipófisis ás gónadas, cortando a transmisión do hipotálamo á hipófisis, ou actuando a nivel dos sitios onde se unen os estróxenos. Os estróxenos son unhas hormonas que teñen efecto en varios tecidos. Entonces, se facemos que non se unan os estróxenos a ese tecido, pois conseguimos que non haxa ese efecto. Esas son as 3 formas de actuación dos tratamentos hormonais que nos dan a nós. Bueno, unha vez que a sinal chega ao ovario, o ovario ponse a producir estradiol, progesterona, androstenediona, testosterona, 17-alfa hidroxiprogesterona e hormonas non esteroideas, inhibina, activina, foliculina, relaxina, bueno, mogollón. Estas sustancias, unha vez liberadas, son as que únense os receptores que están presentes en diferentes órganos onde teñen a súa actividade e fan a súa actividade de forma moi específica neses órganos.
As hormonas son unhas sustancias que están producidas por as glándulas, producidas baixo os sinales do hipotálamo e da hipófisis, están producidas por as glándulas e fan efecto noutros órganos. E o efecto que o hipotálamo quere, e cando quere o hipotálamo, ou cando se necesita, claro, o hipotálamo di que se necesita. Entón, imos primeiro de nada a ver os tratamentos anovulatorios, que son as píldoras, que todos coñecemos. Sabes como se descubriu a píldora? Isto é moi interesante, a ver. Outro campo. No. Este no. No, aquí non hai mortos. Foi un laboratorio estadounidense, Syntex, estaba buscando porque quería que as mulleres controlara a natalidade. Entonces sacaban os hormonas de animais, dos ovarios de animais, dos testículos de animais, entonces mezclaban estróxenos con testosterona, con... Bueno, liaban aí algunha, pero non daban conseguido o efecto que necesitaban. E foi un mexicano que descubriu que os cactus estos mexicanos, estos que hai nas todas as películas, estos tal, bueno, pois o primeiro, a primeira píldora saiu de aí, dun cactus. É unha sustancia extraída dun cactus deso. Entón levouno a Syntex, o laboratorio este estadounidense, e bueno, eso foi a bomba, porque realmente funcionaba. O que pasa é que había que producilo moito e tal, entonces era complicado, pero esa molécula que extraxeron do cactus é a primeira píldora que houbo. Despois xa se fixeron sintéticas, porque claro, senón imaginaos un cactus. Pero sí, extraída dun cactus. Interesante. Bueno, a mí me gustan estas cosas. Ben, o que fan a píldora, que por certo, a primeira foi comercializada no 1960, o sea, fai casi nada, o 18 de agosto de 1960, casi nada. O que fan os anticonceptivos é conseguir que haxa un nivel de estróxenos mínimo para que o hipotálamo se dé conta de que hai estróxenos en sangre, entón non mande sinais para que o ovario produzca máis. É todo así como engañar. Entón, con un nivel mínimo de estróxenos conseguimos que o hipotálamo este tranquilo, que non lle diga nada á hipófisis, e conseguimos o ser tan pouco que non se produzca a ovulación, porque para que se produzca a ovulación hai que ter un nivel mínimo de estróxenos superior ao da píldora. Entonces, non se produce a ovulación, o endometrio non engrosa para recibir o óvulo, non se produce tanto moco cervical, a lubricación, entonces conseguimos que non haxa embarazos. E no noso caso, conseguimos que o endometrio non creza tanto e nos implantes endometriósicos que temos nos diferentes órganos non se produzca ese crecimento que se fai todos os meses. E aquí vemos como afectan as hormonas a ovulación, como a maduración do folículo, e abaixo o endometrio, a capa do endometrio, como vai a partir do día 15, que na ovulación, como vai aumentando e se vai enchendo de pequenas glándulas, bueno, glándulas non, que van segregar a sangre porque non se produzou a fecundación. Entonces, ao suprimir a ovulación, reducimos ese recubrimento endometrial do útero, co cal disminuímos o volumen de fluxo menstrual e así disminuímos tamén a cantidad de prostaglandinas que hai nesa sangre. As prostaglandinas que eran unha das grandes causantes da inflamación. Conseguimos que haxa menos prostaglandinas, co cal disminuímos tamén as contraccións uterinas e disminuímos a dor porque non existen tantas prostaglandinas. Entonces, coa píldora o que conseguimos é ter máis ou menos controlado todo, a dor
que a regla sea máis corta, co cual o crecimento dos quistes ou dos implantes endometriósicos é menor, e que o endometrio non creza, e as prostaglandinas que estén controladas. Bueno, conocemos seguramente todos estes tratamentos hormonais anovulatorios, poden ser combinados ou só con sestásenos. Os sodes estásenos son pequenas cantidades e que o que fan é que o endometrio non se engrose nin que haxa tanto moco cervical. Entonces, ao evitar o engrosamento do endometrio e dos implantes endometriales, evitamos que esos quistes que están noutros órganos podan crecer. E logo están os combinados, que teñen estróxeno máis estáxeno. De estróxeno é a cantidade minimísima para conseguir enganar o hipotálamo e que non se produzca a ovulación. Estamos aí no límite sacas de agora. Claro, as primeiras, aquilo eran bombas, pero agora estamos xa na cantidade mínima. Resulta curioso que sendo unha enfermidade estróxeno dependente demos estróxenos, pero claro, a explicación é esta, e así temos controlado perfectamente o ciclo menstrual e minimizámoslo totalmente. A parte, todos pensamos que os antagonistas dos estróxenos son a progesterona e non, é a testosterona e non, é a progesterona, por eso as combinan. Unha frena a outra e a outra a unha especie así de loita. Todos estos tratamentos hormonais por vía oral sufren o efecto do primeiro paso. O fígado outra vez está aí traballando a dolor. Entonces, moitas veces, para algunhas mulleres non é o máis adecuado os tratamentos por vía oral, e agora temos parches combinados, que é un parche cada semana e unha semana de descanso. Temos o anel vaginal, que é un anel de silicona que vai liberando estróxeno e progestáxeno combinado, vai liberando durante 3 semanas e logo hai que quitar unha semana, esa semana de descanso é cando ven a regla. O que pasa é que o anel é maravilloso, ten un efecto máis ben só nesa zona, pero a veces as mulleres prodúcelles como a sensación de corpo extraño, a veces no coito, algunha di que molesta, que o notan, pero bueno, pódese quitar 2 horas e logo hai que pasalo polo grifo de agua fría e volvelo a por sin que perda efectividade. Avanzouse moito desde o cactus aquel, non? Hai tamén implantes subdérmicos, como é o DIU ou Mirena. Ese é un implante que vai soltando o levonorgestrel 0,02 microgramos ao día a nivel uretral e ponse no útero. Entonces tampouco ten efecto de primeiro paso, esquivamos o fígado, e o que pasa é que eso tampouco a todas as mulleres lle vai ben, algunhas o expulsan, outras produceslle máis regla. Isto, claro, ten que ser o xinecólogo o que diga, pois este ou este, dependendo tamén da idade, dase unha píldora ou outra, ten que haber un estudio. As interaccións dos anticonceptivos son cos anticonvulsivantes, antituberculosos, algún antibiótico, antirretrovirales, o hipérico, a hierba de San Juan, tamén interacciona, e o tabaco, con 6 cigarrillos ao día xa perde efectividade o anticonceptivo. Non sei se o sabíades, porque logo, claro, a culpa non é sempre dos medicamentos. O paracetamol e os antifúnsicos sí que aumentan a concentración de anticonceptivo, e logo os anticonceptivos sí que disminúen as concentraciones de insulina e antidiabéticos orales. Entonces, as mulleres con diabetes teñen que, bueno, hai que mirar. As reaccións adversas desto que lle temos tanto medo, ai, estou tomando hormonas, e desplegamos o prospecto aí de, madre mía, isto non acaba nunca.
pois sí ten reaccións adversas, pero se vos fixades e ledes ben o prospecto, a maioría son do 0,01%, do 0,1%, do 1%, algún dermatolóxico. Entón, o sea, eu penso que non hai que ter de tanto medo a este tipo de tratamentos, sobre todo agora que, bueno, as dosis están moi asustadas. Pode producir, por exemplo, trombolismo venoso e arterial, pero en menos de un 0,01% dos casos. Neoplasia cervical, vaginitis, reacciones anafilácticas, cefaleas, migrañas e alteracións do humor, este un pouco máis, de 1 ao 10%. Náuseas e vómitos tamén, pero consecuencias hepatobiliares 0,01% a 0,1%, renales 0,01%, cambios de peso do 1 ao 10%. Entonces temos que ter en conta que moitas veces cando nos diagnostican endometriose decimos hormonas, non queremos. Pero realmente, se lemos detenidamente os efectos secundarios dos tratamentos hormonais e os porcentaxes e os comparamos cos dos antiinflamatorios, había que sopesar. Pasa es que o uso dos antiinflamatorios, ai non, este vai moi ben, dóeme tal, pamba, dóeme tal, pamba. E o decir hormonas, sempre nos asustamos, pero bueno, realmente creo que deberíamos facer un exercicio de repensar, de escoitar o que nos dicen, eso sí, que cada un faga o que queira, pero bueno, que non hai que terlle tantísimo medo. Bueno, outro dos tratamentos que nos dan, como vos dicía, é para as hormonas gonadotrópicas, que son as que libera a hipófisis, para cortar a sinal desde o hipotálamo á hipófisis. O hipotálamo segrega a hormona esa, LH-RH, e a hipófisis ponse a funcionar. Entonces, hai uns medicamentos que actúan a ese nivel cortando a secreción da LH-RH. Estos tratamentos teñen que darse, o sea, poden darse de dúas maneiras. O hipotálamo ten unha secreción pulsátil desta hormona, da LH-RH. Cada 1 a 3 horas fai unha descarga á hipófisis, en plan, dille, estate atenta a ver como vai a cousa. Se nós paramos o que queremos, se o que queremos é que a muller quede embarazada, temos que dar esta medicación da que estamos falando, dos agonistas da hormona liberadora de gonadotropina, de forma pulsátil. Cada 1 ou 3 horas dar a medicación, o que o hipotálamo a reciba. Se o que queremos é que non chegue a sinal a hipófisis, temos que dar esta medicación de forma continuada, porque así a hipófisis chega todo o tempo e di, paso, non fago nada. Entonces paralizamos esa transmisión. Isto é porque este tipo de tratamento dánoslo igual se queremos quedar embarazadas e non damos, como para o tratamento de endometriosis para poñernos en menopausia. Realmente úsase para estas dúas cousas. Este tratamento é a base de péptidos, co cual o tomalos por vía oral tamén sufrirían o mismo efecto de primeiro paso no fígado, entonces non nos serviría para nada. Entonces o que nos poñen son parches ou inyectables, o decapetil e gonapetil. Hai que poñelo un mes, 2, 3, 6 ou 12. Ese é o tratamento. Este tipo de tratamento é unha castración química, é o que lle poñían antes os violadores. A castración química era isto, poñerlle estas hormonas. E realmente agora se usa para cáncer de próstata, porque fai que a próstata é unha glándula, e se non lle chega, se cortamos a sinal que sae do hipotálamo, xa non chega nada a hipófisis,
e a hipófisis xa non manda ninguna señal ao testículo. Entonces eso fai que a próstata non crezca, quede como atrofiada, como non teño nada que facer, quedo aquí. Entón é unha forma de conseguir eso. E a nos dánoslo para tratar a endometriose, porque claro, conseguimos que non haxa nada de estróxenos, entonces estamos en menopausia, cos conseguintes efectos secundarios: sofocos, dolor óseo, dificultad urinaria, moitas veces comprímese a médula. Ao principio do tratamento sí que aumentan os niveles de testosterona, estróxeno, ao principio é todo, pero ás 2-4 semanas é cando se produce o efecto de verdade, é cando todo se paraliza. Sensación de calor, sudoración, cefaleas, osteoporosis, disminución da libido, insomnio, fatiga, náuseas, bueno, o que ven sendo un pouco a menopausia, pero nestes casos a outras idades que non ten que ser. Nos temos na asociación algunha rapaza con 20 anos e acaban de poñer a menopausia. Entonces, é o que hai, pois sí, é o que hai, pero é unha lástima que non haxa nada máis. O outro tipo de grupo de medicamentos que sí que é menos utilizado para nós son os antiestrógenos. Os antiestróxenos o que fan os estróxenos median accións en diferentes tecidos, no tecido óseo, no cerebro, no corazón, no fígado, e promoven a proliferación celular do endometrio. Estos órganos, estos medicamentos o que fan é bloquear ou interferir a unión deses estróxenos os receptores nese tecido mismo. Entonces, esos estróxenos siguen circulando, o hipotálamo decide que hai estróxenos, non fabrica máis, e impedimos que fagan esa acción sobre o tecido porque non están unidos aos receptores. Este tipo de medicación danse para cáncer de mama. Despois cando detectan o cáncer de mama, moitas veces dan quimio ou radio, e despois de durante 5 anos hai que tomar unha pastilliña diaria, o tamoxifeno, non sei se o sabedes, mellor que non, que o que fai é isto, impide que os estróxenos que poda haber se unan ao tecido mamario, porque o cáncer de mama moitas veces tamén é, ou todas as veces, é estróxeno dependente, entonces impiden esa unión. E tomalo durante 5 anos. Isto tamén non lo dan a nos, coa idade que teñamos, se o outro non funciona, cos conseguintes reaccións adversas tamén: sofocos, alteracións menstruales, infartos, cataratas, cáncer de endometrio, e coas conseguintes interaccións co resto de medicación, con anticoagulantes e con todos os que vayan pola mesma ruta hepática. Estos son os dous grandes grupos de medicación que temos agora mesmo para tratar a endometriose. Ningún específico, ningún que vaya directamente á causa, porque non se sabe a causa da endometriose, pero porque tampouco se investiga demasiado ou nada. E aparte destos dous grupos de medicamentos está a fisioterapia, que tamén é moi importante, e o tratamento psicolóxico, porque moitas veces cando te diagnostican endometriose non tes por que saber xestionar todo o que se che ven encima, todo o que conleva, entonces moitas veces precisamos tamén tratamento psicolóxico que nos axude un pouco a ver por onde saímos e a xestionar todo isto. Bueno, para rematar que xa vai ben de rollo, non? Como farmacéutica gustaríame dicirvos que vexades o medicamento como non como comida, nin como algo que podo tomar o que queira cando queira, que vexades o medicamento como algo que pode facilitaros a vida, pero que ten os seus riscos, e que tedes cada 250 metros ou cada 2000 habitantes tedes un farmacéutico que é o experto en medicamentos e que lle preguntedes
porque seguramente sabe bastante máis. Ai, a miña amiga tomou isto, vaille moi ben, quero un. A miña veciña, a meu tal. Preguntade ao farmacéutico, porque creo que o mellor, porque podemos aconsellaros e porque sabemos o que temos entre manos. A nosa obligación decírvolo tamén, e temos as portas abertas todo o día, que podedes entrar, preguntar e sair, non fai falta comprar, solo preguntar. Como membro da Asociación Querendo, gustaríame dicirvos que levantase desas mans, que non é normal que a regla doa, que hai que preguntar, que non se pode sair da consulta dun médico sen un diagnóstico, pero tendo un tratamiento. O sea, se te dan este tratamiento, tes dereito a saber a enfermedade que tes. Necesitas un diagnóstico. Necesitamos un diagnóstico para saber o que temos. E logo decidir se tomamos, se non o tomamos, os riscos do tratamento, os riscos da enfermidade, pero non saíades das consultas sen ter un diagnóstico, sin que vos fagan as probas e sin que se vos escoite, porque se tedes dor é por algo. E logo, como muller con endometriose, decirvos que eu vos entendo, pero non choredes. Que sei o que é a dor, que sei o que é ir a traballar con dor, como se te estuvesen clavando non agulliñas, non, ferros, e retorcendos, o que é un dolor de entrañas. Sei o que é ir a traballar e marearte de dor, ter que sentarte e ir a por riba, ter que escoitar que floja, xa se está queixando outra vez, xa estamos como sempre. Non, eu vos entendo, vales encontrar moita xente que non vos entenda e que vos diga estas cousas, pero filtrade, o sea, explicadelle as cousas como son. Se realmente vos queren e queren estar ao vosso lado, estarán, porque os merecedes. E se non, filtrade e non fagades caso, porque eso non é ignorancia. Se realmente nos escoitasen, saberían o difícil que é, o duro que é, e que ainda así tratamos de facer vida normal. Bueno, que sodes unhas loitadoras, todas, de verdade que sí.